Euforia do Ribadeo no campo da Medela. Contentísimos, fue una temporada súper buena en la categoría, con muchas adversidades, diferentes problemas, y ahora ya el colofón fue con la Copa. Un fin de tempada para o equipo ribadense que se leva para casa outra Copa Deputación. Pois imagínate, contentos despois de, un club que ten cento e pico anos de historia, pois conseguir a segunda Copa, pois moi contentos. Non o tiveron fácil, os mariñaos gañaron ante un Lemos moi forte sobre o terreo tabuadés, que rematou a primeira parte co marcador ao seu favor. Pero tras o descanso o Ribadeo marcaba o gol do empate minutos despois, un segundo gol que complicaba as cousas para o conxunto branco. Sí, en la primera parte la verdad es que empezamos bastante dubitativos, ellos están físicamente un puntito por encima nuestro, pero en la segunda, en el vestuario, el míster nos dio caña y salimos a por todas. Os nervios acabaron por tensar unha final na que houbo expulsións de 2 xogadores de cada equipo e o último gol do encontro co que o Lemos empataba e deixaba a sorte da Copa en máis 2 penaltis que finalmente atinaron con máis acertos azuis. Boa tempada tamén para os subcampeóns que veñen de conseguir o ascenso. El objetivo principal era sobre todo el ascenso. La Copa, pues la verdad no vamos a decir que no, nos hacía muchísima ilusión hacer el doblete, pero nada, no pudo ser. ¿No? Antes de darle la enhorabuena al Ribadeo y el año que viene otro año será. O presidente da Deputación en funcións participou na entrega de medallas que recibiron todos os xogadores e o equipo arbitral, como recordou desta competición de fútbol regional que move a miles de aficionados. En torno a 1000 personas encheron este campo e, o partido decidiuse por penaltis, partido super disputado, e fixo mérito a ser unha final da Copa Diputación entre dous equipos que están agora mesmo en preferente. É unha festa do fútbol na provincia de Lugo. A competición xogouse ademais nun renovado campo da Medela financiado con fondos provinciais. A Diputación está sempre co deporte, tanto neste caso a nivel de infraestructuras como de eventos. Unha copa que vai máis aló do fútbol. Somos todos unos grandes amigos, jugamos un fútbol bonito, nos divertimos tanto entrenando como el domingo y es con lo que nos tenemos que dar. E que pon fin a unha nova tempada.